Que tal, señoras e señores? Son as 6:32 da tarde. Chegou o momento da cociña en directo na televisión de Galicia. Sempre dicimos que a receita é cousa vosa. Da xente que está na casa, que tedes un teléfono ao que chamar e tedes redes sociais ás que mandar todas as receitas. Pero os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Vamos, vamos. Hoxe vou moi rápido presentando aos cociñeiros porque vamos facer algo moi espectacular. A que sí, Xulio? Sí. A que sí? Sí. Vale, pois xa está. Non hai nada máis que decir. Imos ver que é o que nos trae Digna de Tribes. Chamo Medina e son de Vilanova de Tribes. Vouvos a pasar a receta dos canelós recheos de carne. Tense a sartén ao lume con aceite de oliva e bótase a carne picada, pícaselle todo ben e deixase pasar ben na sartén. Vanse botando nos canelos e enrollandos. Facemos unha salsiña de tomate, recúbrense os canelos con ela. A continuación faise unha bechamel e botaselle por encima. E métense ao forno a gratinar. Quítanse, xa se poden servir. Entonces, a degustalos, que na miña casa chupan os dedos por eles. Ma que cosa tan maravillosa la pasta italiana. Vamos facer pasta. Sí. Que rica. Quedaches un pouco un cara de que fades todo. Que di? Pasta italiana, que eu creo que a pasta xa é internacional, porque a pesar de que todos sabemos que a pasta por excelencia é italiana, a pasta faise en todos os lugares do mundo. Sí. O sea, é unha pasada. Que ides facer? A ver. Eu pasta non. Moi ben. Eu vou facer uns canelós sin canelós. Ti nin tes nin faz pasta. Non teño. Ningún das dúas. Teño paciencia para facela. Vale. Nin teño gana. Vou facer uns canelós de verdura. Xulio, verdura, Xulio, verdura, moi ben, non? O de sempre. Sí, somos. O de sempre. Bueno, Galicia, vamos a ver. Xulio vai facer canelóns sin pasta. Xa está. Vos xa ides vendo na casa. Begoña, ti que vas facer? Eu vou facer a pasta pos canelóns. O sea, ti sí que vas facer pasta. Eu vou facer pasta, pero vou non facer desde o inicio. Vas facer pasta fresca. Pasta fresca, sí. Vale, pois veña, ala. Veña. Xulio, a facer eso, eu quedo con Begoña. Espera, que teño aquí. Vamos alá. Por Mira. certo, dicirlle a xente da casa que pode chamar, Tedes o noso teléfono, podedes chamar o teléfono, podedes comentar as receitas, como facedes a pasta, que pasta vos gusta. E imos repartir cartos, 50 euros dunha vez e 50 doutra, así que moi atentos ao voltas co prato de hoxe. Mira, Veña. facilísimo. Fariña, a pasta tes dúas fórmulas. Ou o faz con auga ou a faz con ovo. Vale. Así que me vou dicir, tes dúas formas, ou comprala ou facela. Tamén, tamén. Vale. Entón, No, ou con auga, ou elemento líquido usamos ovo. Espera, ou con auga, dixeches? Ou con ovo. Ou con ovo, vale. Sí. Ou auga ou ovo. Vale. Por iso é pasta de ovo. Claro, Mira, para medir os huevos, normalmente son 3 por medio kilo. Vale. 3 por medio kilo de 3 por fariña. medio kilo de fariña. Vale. Si soder na casa, isto aguántache, podela poñer a secar, como se foran uns tallarines, e aguántanche na casa. Ver, mira. Ahora, ves? Sí, estou A amasar. Estou flipando porque agora mesmo estou vendo... Parece que non che vai coller o huevo todo. Sí, sí. Ahora necesito un pouco de axuda, porque a miña pasta vai ser negra. Para. Atención. Quieto todo o mundo. Isto é Vai tinta de lura. utilizar tinta de lura. Borro de lura. Tinta de lura para tintar a pasta. A pasta, sí. Vai ser pasta negra. Pasta negra, sí. Buah, que pasada. Podes, por exemplo, botarlle tamén un pouco de licuado de remolacha pola... Como? De remolacha. Licuado de remolacha? Pola rosa. Licuado de remolacha. Sí, o jugo que ven na remolacha, esa que te compras para facer as ensaladas, botas e quedache rosa. Se tes un sobriño ou unha sobriña que lle mola o rosa, Darlle, darlle remolacha. Sí. Si non, se lle mola o negro, pois pola negra. pola negra. Como a min. Vale, perfecto, moi ben. Mira, aí vai. Agora Aí. mesmo a xente non sabe, pero estamos viaxando a Toscana ou a zona de Nápoles. A zona de Nápoles, que é onde se fai, Sí. todo Nápoles por aí, estamos diante dunha señora italiana de toda a vida, De toda a vida, verdad? sí, sí. De toda a vida. Vin de ali fai un rato. Sí. Voulle botar un pouco máis. Vale, entón Isto botamos podelle botar ou non? Vale. 3 ovos por cada medio kilo de fariña, un pouco de sal, Sí. e ti botaches de tinta, neste caso tinta de lura, para poñela de cor negra. Poderíamos utilizar tamén remolacha para que sexe de color rosiña. Sí, e agora vamos de axudar así cun pouquiño de auga, Vale. porque o ovo, se é talla L, pois vai ben para ese medio kilo, vale? Vale. Pero se é un pouquiño máis pequeno, se talla M, podemos nos axudar tamén cun pouquiño de auga para que siga... Claro, para que siga neste montando. caso, a tallaxe importa.
Sí. Neste caso é importante Casi ter... todos. Neste caso é importante ter un ovo en condicións. Claro. Un ovo grande. Ya estarán un pouco Non? pequenos. Vale. Ves, xa vai collendo color. Oiches, isto ten que ver a convidada, Claro. Dile que pase, veña. Chamamos a Digna. Bueno, Sí, sí. pois que veña, que nos acompañe, que veña ao plató do Voltas co prato. Digna de Trives. Un aplauso para ela. Digna, por favor. Hola, Benvida, chégate aí. boas tardes. Digna, Madre mía, como escoita, traballas ti. isto xa estamos a outro nivel, eh? Sí. Estamos facendo a pasta e todo. Madre mía, E madre a pasta mía. cómprala Sí, claro. para facer os canelos. Hombre, claro. E agora xa hai cocida tamén. Tamén, Hombre, claro. Eu utilizo a de sempre, a de toda a vida. escoita, chiváronme que en Trives pouco máis e hai guerras civis polos teus canelos. Sí, é posible. Sí? É posible. É posible. Por lo menos na miña casa, sí. Confirmamos, na tua casa. Sí, na miña casa, sí. Que a xente pégase por eles. Home, pegarse non, pero Tanto bueno. non. Pero para quen é? Para os fillos, para os netos, para quen é? Pois para a filla, para o xenro, para os netos, para o irmão, para a cuñada, para os sobrinhos, para todos. Pero que diso? Hombre! Pero teñen esclavizada ali traballando. No, todos os días non. Nas vacacións. Xa, que os canelos son vos. Sí, Os de Digna son vos. A Pois ver, Digna, mira, a estamos ver. facendo a masa. Bueno, está facendo a masa. Mira que bonita. E botoulle tinta de lura, para que sexa A negra. verdad que eu nunca vin deste color. No, xa. Para Pois- lle dar unha bueno. volta. Mira. Mira que bonita. Sí, Ya, xa non se pega, facilísima, mira. Sí, xa está. Un minuto. Xa está Oe, no seu fixo en momento. nada, En Mira. nada. Ben, ves, desde que empezou o Sí, programa hasta agora, fixo. Moi ben. Sí, de maravilla. Xa está. Ten Pois esta mira. textura como a plastilina, A mira. textura estupenda. Mira, como a plastilina. E isto te lo que deixa repousar ou? Ahora repousa un pouquiño e vamos a empezar a estirar. Vale, pois mentres repousa e estiras, vamos ver a Xulio. Moi bien. Veña, Digna, vamos para ali con Xulio. A ver, Hola, Digna. A ver, hola. Xulio vai de iso? Silleda, que Estou- estás a facer? Estou facendo primeiro de todo unha bechamel. Unha bechamel. Vou a facer claro. lixeiriña Sí. con uns 40 ou 50 gramos de fariña por litro de leite Ajá. Moi ben. para que nos sirva para napar. Ten moi boa pinta, eh? Vou Moi boa botando así pinta. o leite pouco a pouco. Moi E ben. agora vou baixar un pouquiño e vou explicar como vou facer os meus non canelos. Non caneloso. Eso é. Ah. Ves, mira, O eu sea teño que son un os pelador de sin pasta. patacas, un cabaciño e vou sacando as láminas. Sin pasta. Moi ben, moi ben, moi ben. Es. Isto simplemente co calor do forno para gratiñar xa se nos vai cociñar, porque son como papel de fumar, son moi finiños. De maravilla. Despois xa vos enseño como fago Vegetariano, para montar. maravilla. vegetariano totalmente. Bueno, vamos a meter xamón dentro. Un poquillo de xamón dentro Bueno, para darle un pouco algo de lle hai que alegría. botar para lle dar Para darle un sabor. pouco de alegría. Que Claro. maravillo que estás facendo, eh? A verdade é que sí, Xa eh? verás como queda moi Oi, rico. que dirían os teus netos dunhos canelos en pasta? Pois xa non é a primeira vez que os comen, eh? En serio? En serio. É ti de que os faz? A ver, non nos fago eu, fainos o meu xenro, pero tamén nos fai de calabacín, como Ves? está facendo. É que últimamente está un pouco de moda, eu penso. Hombre. Claro, estamos. O sea O sea que eu xa non seguramente podemos- os provei tamén. Claro, non podemos decir que Xulio é un tolo da cabeza. É algo que se fai. no, Efectivamente. E hoxe en sempre te digo día, que o confías mellor en máis min. cos de pasta. Que Porque dis? a xente tende a ir máis á verdura. Pero se a pasta está boísima. Home, claro que está, como Pero non vai estar. para a noite faise pesada, O que entonces... pasa é que os que queren levar un pouco de dieta, Eso, A dieta. claro. Quítate hidratos e comes Claro. vitaminas. A dieta que a bechamel non vai moi ben, eh? Bueno, Para, bechamel. pero algo lle tes A que ver, poñer. algo de Algo lle tes que sustancia. poñer para que estean vos. Bueno, a quen ves mellor dos dous? Quen crees que... Bueno, vou esperar un pouquiño a ver como sigue o procedimento. Non te arriscas? Teño, de momento? non, de momento non. Teño que esperar un pouquiño a ver o que pasa. Bueno, pois eu, mentras tanto, vou te mandar á zona de sufridores aquela cadeira de ali. Moi Dámoslle ben. un fortísimo aplauso a Pois Digna ala, hasta Estrives. ahora. Ti faz como un amigo meu, que cando vamos por aí comer o churrasco, sempre lle din ensalada. Non, Sí. que che poñen ensalada e di, ver deixado comer o porco. Boa. Entonces nada, nunca hai ensalada nos meus churrascos, non? No, pues a mí gusta con ensalada, Sí, sí, a mí tamén, pero bechamel, Bechamel. botácheslle Fariña, Fariña, manteiga, manteiga, sal, sal, leite, leite. e agora botei un pouquiño de noz moscada para darlle así un toquiño. Vale. Estou facendo para ti tamén, Begoña? Xa fixen a túa tamén, Menos mal. De nada, de nada. Está xeneroso hoxe, Sí. Está Sí, xeneroso. sí. Vese que levou unha cura de humildade, ó. Para eso estamos. Nada, e vou, entón, máis? remato cos filetiños. Os filetes de Mira, canelós non canelós. Canelos non canelos. Canelós non canelós. Pero, bueno, reservar aquí.
Claro, aquí o que tes Isto é que paciencia, ter é moita pero tranquilidade. enseguida se fan, eh? Si, Claro. isto é ir ao xeito, nada máis. Entón, teño que empezar a preparar o meu recheo. Gústame que tes 3 tipos de queixos, eh? Claro, vou utilizar, mira. Bueno, a señora do público que ten o teléfono sonando neste momento, por favor, que o apague, vale? Vale? Porque ainda non chamaron ao programa. Igual o están chamando usted, pero ao programa non. Pues mira, Queixo tetilla. Mira, teño tetilla, San Simón e o Galmesán. Buah, Vale, estes dous vou utilizar para gratiñar. que maravilla. Pilleina, señora? Pilleina, Non se preocupe, non se preocupe. Non pasa nada. Que é un rosmón. Dixo, chamou unha amiga de París, chamei a unha amiga de París para que mirara a televisión, entende, claro. Que miro a voltas co prato, claro, que temos Pero eso receitas está hondo. maravillosas, eso é así. Bueno, xa nos ven Xa nos vende de todos os sitios, eh? sí, desde Está París, desde increíble, Alemania. Mira, 3 queixos. Este bono esmagar. O país, como é moi cremosiño, bono esmagar. Porque o que quero é... Ese é bo para este Claro, estilo de quero facer cousas, sí, sí. unha especie de pasta. Vale. Entón, esmagamos o queixo do país e agora voulle botar un poquinho de tomate picado e un Vale. poquinho de xamón picado. Moi ben. E con isto xa vamos ter o recheo o canelón de cabaciño. O sea, que metiches o verde, metiches só o canelo, porque o resto, Claro, é o rojo. o resto É o xa... rojo. Bueno, vale, tamén, vale. Claro, Moi ben. Pois vai No, picando, eu vou xunta a Begoña, vale? moi ben. Veña, vamos xunta a Begoña, a ver. Wow! Mira que sábana xa Que teño aquí. pasou aí? Mira. Que pasou aí? Oiche, se me tiro aquí, podesme tapar, Mira, eh? que bonita. Podesme tapar se me tiro aquí, eh? Mira, ¿cuánto tardei? Nada. Pero que dis, muller? Mira que chulada. Que pasada. Sí. O sea, isto levaba fariña, ovo, un chisco de sal... E a despois tinta botaste que a accionar. tinta. Porque A se non tinta, queres nada botar, máis. ya non lle tens que botar. Mima. Pero é para que vexa a xente tamén que... Mira aquí. Bueno, atención, xente da casa, facilísimo, eh? Sí. Quero dicir, hasta o podería facer eu. Sí, sí. Un día despois de salir. Sí. Hasta o podería facer eu un día Mira. despois de salir. Mira, mira como estira. Uau! Ves? Pero que dis? E con isto poder facer o que queiras, Pero que mira. dis? Ahora mira. Ahora vou facer así. Voulle meter un corte Buah. e vamos facer Xuro, unha base toda para unha lasaña, se xuro queremos. que non sei se comela ou taparme con ela. Home, se ter frío tapamos. Mira, Vale, entón vas facer a base, non? sí, non ves? Ahora vou facerlle uns cortes Buah, que pasada, Begoña. e vamos apartando xa os canelóns. Vale? Así. Mais ou menos de canto tamaño fas os canelos ti? Pois a ver, sobre uns 13, 14 centímetros, non, máis ou menos. Vale. Están ben. Incha un pouco, o cocela. Sí. Sí. Vamos facer así. Non é como as tartas que encollen, que baixen, No. isto hincha. Pero mira, Vale. por exemplo, ahora queres facer, mira. Ahora facémoslle así. Enroscámola un pouco. Que fas? Enroscámola así. Que fas? Vala estragar. Estou te enseñando. Que vou estragar, extra. Mira. Quero uns tallarines. Listo, xa teño un tallarín. Ves? Pum! 15 minutos. Pum, na miña Listo. cabeza, gracias a ti. Ves? Lle uns espaguetis, por mar finiño. Ves? Xa está. Ahora mando a agua. A auga fervendo. Mira, a auga ahora fervendo. Vale. Con sal. Non fai falta aceite para a pasta. No, de feito, aos italianos non lle gusta moito cando lle botamos o aceite, verdad? É que non ten que Dalles botarse. así un golpe ao corazón, eh? Mira, que fai? Auga fervendo e vamos botar a pasta. Vale. Vale? Aí. A pasta hai que cocela. É pasta fresca. Temos que acordarnos sempre que a pasta fresca cocen nada, un minuto e algo, Un está minuto. cocido. Sí, esta, por exemplo, sí. O sea, que é casi como É escaldada. finiña, quen di. non ves que é moi finiña. Claro, é como escaldada. Sí. Minuto e medio e sacámola. Bueno, estou Pero alucinando vámola a contigo, sacar pa un sitio. Chamada telefónica, hai alguén da casa que quere falar con nós. Imos ver quen é, a ver. Vale, vou. Marisol, de Ríos, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Para. Hola, mamá. Vostede a min sóname de algo. Así que eres a nai de Begoña. Bueno, Sí. que Mira me que che dixen dis? que non chamaras. Que me dis? É o demo, A ver, oiche, Marisol, Dime. ti cociñas Dime, tan Cañota. ben como a túa filla? Tan ben non, home. Sí, sí que va. cociña ben. Sí. É profesional, eu non. Sí, Bueno, sí. pero de alguén tería que aprender. Como ao primeiro momento algo enseñaría, pero... Sí. Muchísimo. Dille que me facía amasar, Aí. facíame amasar con 5 ou 6 anos, xa estaba amasando Que pan. dis? Sí, bueno, home, a sí. traballar, venga. Sí. O que pensas? Oiches, Oye, que agora estou enseñando ao neto. sí? Sí, é verdad. Fai no traballar, eh? Sí, fai traballar, sí. Hombre,
A min chimoume unha cousa, Begoña, non sei se é verdad, vostede vai me dicir, pero vostede cando era a época collía e mandábala a recoller as castañas, non ao souto. Sí, pero despois tiña que pagarlle. Tamén é verdad. Pero pagabas ben, polo menos. Apagábamos ao precio da recollida. Bueno, está ben. Bueno, Marisol, eu xa sei que é a súa filla, pero quero que me diga quen vai mellor dos dous. Como? Quen vai mellor quen? Quen vai mellor dos dous facendo as receitas? Quen vai gañar? Eu que sei, estarán os dous ben, eu que sei. Marisol, ahora estaría moi bonito que dixese que vai mellor Xulio. Home, sobre todo para min. Ai, non, dixo. Van os dous ben, home. Bueno, pois mira. Van os dous ben. Pois, mira unha cousa, Marisol. Dígolle de verdad que ten que vir un día ao programa. Traer unha receita. Non podo. Si, home, si, ven con Begoña. No, que a Begoña no, que va. Non podo deixar... Corro moito co coche, non lle gusta. Bueno, pois nada. Mandamos un bico enormísimo, vale? Veña, gracias por chamar. Chao. Adiós, moitísimas gracias. Chao. Chao a ti. Chao, mamá. Qué maravilla de nai, eh? Qué maravilla de nai. Sí. Qué maravilla. Unha pasada. Bueno, como vas ti? Que che queda aquí? Eu agora vou nos deixar reposar un pouquiño para rellenalos. Vale, botácheslle un pouco de queixo. Que fixen? Un paño húmedo, limpiño, poñemos queixo relado e poñemos a pasta, colocamos así a pasta. Isto vai estar buísimo, eh? Home, claro, é o que vai ganar. Qué bueno. No, en serio, vai Qué estar bueno buísimo, ese. E despois vou facerlle un recheo de polo que tiña cocido. Vale. Isto podemos rellenar do que queiramos. Vale. Pero bueno, se che queda, por mira, esta peituga de polo, un pouquiño de queixo crema, unhas noces, e por voulle poñer así por encima un pouquiño de bechamel de Julio, a ver se me dá ao final. Vale, isto despois, ahora vamos falar con Xulio que anda aí xa traballando, anda facendo caneloni. Pois mira, estou empezando xa a rellenar os meus. Vale, pero como fixes? Mira, Pero fixen o quero que relleno. me contes o Vouche contar o relleno, claro. mira. Aquí piquei. Esmaguei o queixo do país. Botei un poquinho de tomate picado. O xamón picadiño e un poquinho de manteiga. Xa facilísimo. Moi fácil sencillo. de facer. Todo en cru. E un poquinho de perexil para darlle un pouco de color e un poquinho de aroma. E remisido para que nos quede unha pasta así que sea moldeable despois. Estáme gustando esta receita tamén, eh? Sí? Sí. Bueno. Sí, A porque Marisol non tanto lle gustou, eh? Sí, dixo que íbamos igual, eh? Dixo que ibades bastante igualados, eh? Pero eso é amor de madre. Eso é igual, amor. eso por cumplir foi. Bueno, E nada, entón, oye, pois ti vai vou, lle dando. veña. Despois xa te explico como relleno. Sí, va, mira, Vale. explícame cando queires, porque nós imos preguntarlle a Galicia que é o que sabe ou que non sabe do canelón, porque eu sei, e gústame, pero Galicia sabe ou non sabe do canelón? ¿Caneloni? Sabía, pero se non me acordo. Canelone. Puede ser, no sé. Pero foi de sorte, ¿eh? A mí la pasta no me gusta en general. Tiene que haber de todo, vamos. La pasta a la carbonara, pero ella dice la carbonera. Pero está rica. Carne picada, ben dorada, ben feita. Las espinacas, se le puede echar un poquito de puerros. Canto máis leve, máis mellor está. Queso por riba, eso que non falte. Tamén teño feito de berenjena, o canelón de berenjena e calabacín. Fago máis a lasaña que o canelón. Me gusta la lasaña que hace un italiano. Eles fan canelóns e nos facemos croquetas. Que allí es típico, el día de Navidad, hacer cocido. O que sobra do cocido, faise roupa bella. Todo lo que sobraba, la carne que sobraba, se hacían los canelones. Quedan fenomenales. ¿Qué quieres que te diga? Es que no tiene mucha dificultad, ¿no? Eu teño que dicir que, xa o digo moitas veces, pero a pasta da miña tía Esperanza, eso, vamos, é digno de facer un libro. O que pasa que, claro, esa señora non existe. Esa señora non existe, é mentira. Non pode facer todo ben. É que é mentira esa señora, é verdad? Todo fai ben. Parece mentira. Mentre non veña, menos falar, verdad? Eso é. Tes razón. Non volvo falar dela porque non ven. Eu quero que veña. Eu tamén. Creo que tes que Mira. rechear todo isto, non? Sí. Ou Mira, enchelos. superpoñemos así os canelós, é super sinxelo, Ajá. porque como é moi estritiño, senón quedaríanos un... Poden ser o largo que queiras, agora poderíamos seguir. Claro, ti podelo facer o ancho que queres porque vas poñendo as láminas. Eso Entón, como é. vas poñendo as láminas, se o queres facer máis grande, falo máis grande. Xusto. Entón, mira, agora poñémoslle o relleno, Vale. o queixo, xamón, tomate, Queixo, xamón, tomate, un pouco de perixel, botache. e un poquinho de perexel. Mira, e agora vámoslo girando sobre sí mismo Claro. e queda un canelón. Ala. Moi E, por xeicoso. exemplo, se tes sobras de algo,
Pois tamén podes Tes utilizar, sobres na casa. pero exactamente igual Fíjate un que cos outros canelós. Ou, por exemplo, con cocido. Poderías facer ca carne do cocido Claro, tamén. sí, pero incluso podes sustituir o relleno, o sea, o canelón pola, o sea, o cabaciño por un grelo, Sí, sí, por un grelo. Claro, e faz unha especie de ravioli, e despois faría unha bechamel e gratinalo no forno e queda riquísimo. Vale, moi boa idea. Claro. Moi boa idea, moi boa idea. Claro. Moi boa idea. Claro. Moi ben, Xuli, moi ben. Estás avanzando no convencemento de que podes gañar. Home, eu xa estou convencido. Sí, pero hai que convencer a Digna. Moi ben, moi ben. Mira, vou montar un máis e xa o meto no forno. Sí, porque pa Dina chegalle ben. Pa E se probar, queremos o resto? Se queredes o resto, fábolo despois. Que temos o tempo xusto. Claro, é que lle compro tempo, sabes? Estánlle dicindo que apure ao rapaz, Joder, foi un catro. pouco de sobrao. Se come 4. Home, isto é bueno. cociña un momento, Home, sí. En directo, Escoita. O único problema en directo. O único programa de cociña en directo, que aquí moito se fala de tal e cual, pero o único programa de cociña en directo é Eso este, é. a voltas co prato na televisión de Galicia, non Eso é. noutras, aquí, Eso é. na televisión Eso é. de Galicia. Ben falado, Aí Cañete, está. Ben falado. Pois mira, Temos os 4 canelóns, vale? están os 4. Unha areña de sal, Un área de sal, e vamos a botar xa bechamel por riba. un pouquiño de bechamel. Vale. Xa lle vas botar por riba. Non moitísima, porque queremos que se vexa un poquiño o canelón tamén. Sí. Que se nos vexa o canelón. Non moitísima, pero casi os enterra en bechamel. Non pasa están nada. enterrados. Un poquiño de queixo Oh, San Simón e un poquiño de queixo galmesán. moi ben. Moi ben esta receita. Espectacular esta Inda receita. que non che guste, unha noz de manteiga para que nos axude a dorar. Digna, ven aquí. Digna, ven aquí. Ven aquí, Digna, por favor, Aí ven Digna de Tribes. A ver. Digna. A ver. Mira, muller, mire pai. Como os ves? Teñen unha pinta Eso antes de metelos no forno, Claro, Xa, ahora xa. vamos a meter no forno, Ahora que teñen que ir ao gratiñe, forno, xa claro. moi finiño xa se nos cociña. Vouche dicir unha cousa. Son os 4 para ti. Ahora, se queres deixar un para min, Madre mía. tampouco pasa nada. No, non nos dou comida. Non nos das? No. Veña, vamos ao forno. Pues deixa un pouco para él. Vamos ao forno. O forno a 250 graus, Vale. hasta que este gratiñado. Vale. Que serán entre 4 e 6 minutos máis. Nada máis. Nada máis. 4 ou 6 minutos. Plato listo. 250 graus, 4 ou 6 minutos. Mentras se coce iso aí, mentras se está gratiñando, vamos xunta Begoña. Moi ben. Veña, ala. Vamos a ver Ala. como anda Begoña por aquí. A ver, Mira que Begoña. bonito. A ver, que tal? Mira. Madre este mía. é o poliño de ermigado, puxiño un pouquiño de noces, sal, pimenta e un pouquiño de queixo crema. Madre mía. Vale, levo unhas calorías bárbaras. Estos Con un netos, chega. os Digo eu. netos, a filla, os xen, todos, Non dá Todos. Mira que bonitos. Además, son con sustancia. A Son ver, grandes, A ver, eu esta pasta nunca a probei. Entonces, Bueno, vai estar boa. Mira, Bueno, pois mira, xa que falas, Imagínome que sí. xa que falas da, Seguro que da sí, pasta, xa que falas desa masa, vamos a facer a pregunta á xente da casa por 50 euros. Moi ben. A ver, Que lle botou Begoña á masa para darlle esa cor negra que ten? Que lle botou Begoña, Tinta de calamar. Que lle botou... Como? Tinta de calamar. De borra de calamar. Distí. Que lle botou Begoña á masa para darlle esa cor negra? De Lura, creo que era, non? De lura. Era de Lura. Vale. 664-483419. Aí tedes o teléfono do programa, podes chamar, e 50 euros en xogo, que veñen moi ben para a cesta da compra, que non fai máis que subir. Verdad? Dilla Julio, a ver se me deixa un pouco de bechamel. si quedara aí a cousa. Berriti. Julio, deixarme un pouco de bechamel. Estos son canelos e compañía, Home, Sí. con a familia grande. Madre mía. Aí tes, Madre que vai ben, mía. senón é ligero champú. Está generoso, Xulio. Moitas gracias, Julio. Eso Dá sí, gusto De nada, Eso sí contigo. hombre, que lle está moi o que che ben. faga falta, Begoña. O que faga falta. Eso non lle chores. Aí, non lle chore, Ai, Eso bechamel. non lle chores. Mira que bonitas. Non lle chore la bechamel. Non lle chores. Non, porque lle está moi Non lle está boa, verdad? Non lle chores a Un pouquiño de bechamel. queixo de arzúa, Moi ben, moi ben. e así por encima, Boa, vamos a así, devolverlle para que isto, gratine Xulio. guai, Ah, e xa está. temos chamada telefónica, 50 euros en xogo. A ver, hola, que tal? Boa tarde. Hola, Ana. Ana, estás aí? Ana. Ana, non te estou escoitando e quero darche 50 euros. Estás aí? Boa tarde. A ver, que non te escoito ben. Ana, eu creo que tens que baixar a televisión, se queres falar con nós. Bueno, ti baixa a televisión, vamos a meter isto, Vamos a meter isto no forno. Veña, vou meter un segundiño para aquí, para que se vexa. Aí. Vamos alá. A ver, mete no forno.
Aí Vale, vai. canto tempo? Pois isto, nuns 10 minutiños. Como a pasta está cocida, está todo listo, a 200, 220 grados, depende do forno. Perfecto. Listo. Vamos a ver si sigue aí Ana. Hola, Ana, ¿qué tal? Ana. Ana, eu creo que outro día tens que volver a chamar porque isto é un desastre. Non nos enteramos, Ana. Sentímolo moito, volve a chamar, vale? Veña, un bico. Que pena, Sí. que rabia. Digna, Bueno, que é o que vamos a hai. hacer, é o que hai. A vida é dura como o cañoto de verdura. Igual, É así. igual. Digna, vouche pedir que vayas outra vez á zona de Vale, suscriptores, vale? moi ben. Veña, un aplauso Ala. para Digna de Trives. Así tamén paseo. Bueno, vamos a contar 4 cousiñas á xente, porque a cociña italiana é algo que nos gusta a todos. Ali dominan a perfección unha máxica mestura de fariña, ovo e sal que nos abriu un mundo de infinitas e deliciosas posibilidades. E gracias a elas, agora temos pasta corta, larga ou rechea como os ravioli, os tortellini ou os cannelloni, que é xusto o que facemos hoxe. É curioso que, aínda que son de orixe italiana, non é ali onde máis se consomen, non, señor? Polo visto, grazas ao comercio, os nosos amigos de Cataluña empezaron a collerlles o gusto, sobre todo para aproveitar as sobras da comida de Noiteboa e Nadal. E agora é típico que ali cociñen canelóns para toda a familia o día de Santo Estevo, 26 de decembro, despois de Nadal. Así que, xa sabedes, se vos cadra pasar por ali neses días, aproveitade para probalos. Bon profit! E un saúdo a todos os galegos que hai por ali por Cataluña, que, a verdad, non son poucos. Sobre todo meus tíos. Un bico para meus tíos e meus primos que están en Cataluña. Xulio! Que? Encanta o pavo, eh? A mí Vistes que gusta cara moito. pon cando sale o pavo? Gusta moito. Encanta o pavo. Tempo e temperatura. 250 entre 4 e 6 minutos. 250, 4, 6 minutos. Sacamos esa maravilla. Aí está. Xulio. Ves, está cociñadiño. Atención. Buah. Ves, cociñadiños. Buah. Ainda podían dourar Pois máis, mira. Ainda podían, pero... Pois mira, a A túa tel- pregunta vai ser moi faciliña. A ver, Por 50 euros, xente da casa. Con que fixo Xulio as súas láminas de canelóns? con calabacín. Cabaciña. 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 Aceptamos cabaciño tamén. Vale. Vale. Veña. Pois con que fixo Xulio as súas láminas de canelóns? Con 50 cabaciño. euros en show, empezade a chamar porque as láminas son... Con Mirade pai, mirade con pai. cabaciño. Outro pavo. Marcho. Vai empretando. Marcho. Veña, hai que abrir isto. Ui, Estou nerviosísimo, eh? espera que me vou queimar. Ai, mi... Ah, begoña. Vamos alá. Canelóns negros no voltas co prato, recheos de polo, bechamel e queixo de Arzúa. Ai, mi madriña. Aí vai. Voute facer que maravilla. embaixadora de Arzúa solo por eso. Solo por eso. Mira que bonito. Estás nerviosísimos, eh? Non. Estás nerviosa, sí. Que va, Porque vos estás queredes nerviosa. gañar os dous. Ai, Dios, que ben cheira isto, eh? A Que que sí? pasada. Digna, tes que vir aquí. Tes que vir porque che toca probar. Digna levantouse como, outra vez, pois agora chegou o teu momento, tes que probar. Pues vamos a probar. Vente para aquí, Digna de Trives. Vamos Ponte probar. aquí. Ponte aquí conmigo. De Vilanova de Trives. Aquí, de Vilanova de Trives. Vilanova de Trives. Que é unha parroquia. Ponte aquí. Vilanova, sí, é unha parroquia. Ai, non O sei. ladiño de Trives. O ladiño de Trives. A Eu un teño ali kilómetro. un amigo tamén o coñece de Begoña, Anxo. Anxo de Trives, sí. Hombre, somos íntimos amigos. O restaurante da viuda. Coñecemos Hombre. a todo o mundo. Hombre. Por Maravilla. favor, Digna, tes que probar. Madre mía, Vai madre probando mía. os dous, Que vale? pintaza teñen un e outro. Verdad? Pois veña, vai probando os dous, que nós, mentres Bueno. tanto, vamos repartir cartiños. Aí está a chamada telefónica. Vamos a probar. Vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde, Milagros. Hola, boa tarde. Bueno, ti polo menos aténdenos ao teléfono. Moi ben, Milagros. Dime. A ver, supoño que andas buscando 50 euriños. Hombre, ben. Pois vamos alá, Milagros. Con que fixo Xulio as láminas de canelón? Con cabaciña. Vale, 50 euros. Que van para Carballo, Milagros. Vale, moitas gracias. Que che parecen as receitas que estamos facendo hoxe? Pois Maravilla, eh? unha maravilla. Ah, que sí. Bueno, pois, Sí. cal che ten mellor pinta? Cal crees ti que vai gañar? Pois eu que sei, quizá a da chica por ser diferente, pero a mí gusta máis a da cabaciña. Moitas A da gracias. cabaciña, eh? Bichis. Bueno, pois nada, mandamos un bico xigantesco, vale? Para ti e para Carballo, vente un día ao programa. Vale, moitas gracias. Veña, un bico. Chao. Chao. 50 euros que foron para Carballo. Ai, Dios mío.
Que che pasa? Estar mirándome con unha cara digna? E dixen eu. A que teño? Non teño outra. Espera, atende, di. A ver, dime. Digna, de Vilanova de Trives. Eso mismo. Ten diante de si os canelóns máis impresionantes que se viviron neste país noso. A verdade é que sí. Neste programa, polo menos. Neste programa, polo menos. Por un lado, temos os canelóns de Begoña feitos con tinta de lura, negros e recheos de polo, cuidado, con noz, por arriba bexamel, queixo de arzúa. E por outro lado, temos os canelóns feitos con cabaciña de xulio, espectaculares, máis fitness, máis sanos, pero igualmente ricos e potentes en sabor. Pois sí. Ademais, para a dieta están de maravilla. Digna De maravilla. de Trives. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Pois mira, os dous están moi bons, pero a verdade é que eu vou me inclinar por o da pasta. Begoña! Begoña gaña o voltas co prato digna. Moitísimas grazas por vir. Sinto por Julio. Non pasa nada, moitísimas grazas por vir. Pero os meus alumnos hoxe están moi ben. Pasáchelo ben? Moi ben. Bueno, De maravilla. nos marchamos. Outro día chico Remato que carai. anda aí, temos mañá máis que anda aí, máis a voltas co prato, quedan agora coa hora galega. Chao. Chicos.